poesía, en la que, como acaba de decir Cristina, por boca da Hermandade Xurídica Galega estou comprometida plenamente ca causa, pero a poesía tamén se alberga en lugares como este, e xa dende hai moito tempo, xa a nosa Rosalía de Castro dedicou e tratou o tema tamén a poesía nos cementerios, a temática tamén foi tratada por ella como algo propio e algo noso. Entón, dar paso á poesía é o mellor, e vos vou a recitar un poema de Rosalía, do seu poemario Follas Novas, que é do libro cuarto da Terra, e que di así: de Galicia os cimiterios, cos seus alcipreses altos, cos seus olivos escuros e os seus humildes osarios, todos de flores cobertos, frescos como os nosos campos, polas mañáns melancólicos e nas tardes solitarios, cando o sol poñente os baña co seu resplandor dourado, cheos dun grande sosego, parece que nos din, durmamos. Dos vivos amigos sodes, mortos que alí tes descanso, e nin os nenos vos temen, nin a ninguén causas espanto. Visitan vos cada día, falan con vos correzando, auga bendita vos botan na sepultura deixarvos, e hasta mañán se despiden de vos para o seu traballo. É un poema, como vos dixen, de Rosalía de Castro, que, bueno, pois, tivemos ben de que me pasara Cristina para poder compartilo con vos, e me parece pois, o lugar máis idóneo, o máis axeitado. Gracias a cada. Buenos días a todos e a todas. En primeiro lugar, quero agradecer o convite do alcalde, de Roberto García, a este acto cargado de simbolismo e cargado de compromiso, que persegue un propósito ineludible: dignificar a memoria de quen viviu, pensou, sentiu e se expresou en galego. Así o estamos a facer a través dunha iniciativa que reivindica a nosa lingua como parte esencial da identidade do pobo galego. Tamén quero felicitar a Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística, a UNED Senior e ao Concello por todas as persoas presentes polo seu traballo para facer posible este acto. Unha homenaxe, sin dúbida, e un acto de xusticia histórica e de afirmación cultural que honra a nosa memoria colectiva. Hoxe lembramos a Jesús Paz Paz, coñecido como Suso o Panadeiro, un home que dedicou toda a súa vida ao fomento da cultura e das tradicións da súa terra. O seu legado é un recordatorio de que as linguas son herdanzas vivas que debemos preservar e debemos transmitir. Porque a lingua galega non se tingue exclusivamente á función como medio de comunicación, é xeito de pensar e é xeito de habitar o mundo. É parte fundamental do gran legado cultural do Estado, que engrandece a nosa riqueza e diversidade e que nos define fundamentalmente como sociedade. A Constitución Española, no artigo 3, reconoce as linguas oficiais e establece o deber de todos de preservalas e fomentalas. Falar galego, promover o seu uso, normalizalo en todos os eidos, non só é un acto cultural, senón tamén un acto político, como en calquer decisión sobre o futuro da lingua. En Galicia, como noutras comunidades con linguas propias, a historia lembranos que houve un tempo de silenciamento e represión lingüística. Moitos dos nomes e epitafios que atopamos en cementerios como este non reflecten a realidade das persoas que xacen ali. Hoxe, ao sustituir unha lápida en castelán por unha mensaxe en galego, non só honramos a Suso, senón que devolvemos á lingua galega todo o espazo que nunca debeu perder. Debemos ser conscientes de que o uso do galego en todos os ámbitos públicos e privados é un acto de reivindicación, pero sobre todo é un acto de futuro. É imprescindible que avancemos cara ao uso pleno do galego nas institucións, na educación, nos medios de comunicación e tamén nos foros nacionais como o Congreso dos Deputados ou internacionais como na Unión Europea, onde seguimos a traballar
para que o galego alcance ese estatus de lingua oficial que lle corresponde. Quero tamén destacar o traballo incansable das asociacións e colectivos como a Irmandade Xurídica Galega, que corrixen distorsións e imposicións do pasado e loitan por unha normalización democrática no uso do galego. Este acto é un símbolo da nosa responsabilidade colectiva. Hoxe, desde este pequeno recuncho de Galicia, reafirmamos o noso compromiso coa lingua que nos conecta coas nosas raíces e que construe o noso horizonte. Porque normalizar o galego é un xesto de amor, sobre todo, e de xustiza cara a nós mesmos e cara ás xeracións vindeiras. Permítanme concluir cunha cita de Rosalía de Castro, que nos lembrou que as linguas son a alma dos povos. Coidemos a nosa alma, defendamos a nosa lingua e sigamos traballando día a día por unha Galicia con futuro. Que facemos aquí no interior da igrexa vai ser unha parte musical. Vamos interpretar unhas pezas a aula de música da UNED Senior de Xestoso Cambás, dirixida por Francisco Cupeiro. Así que, por favor, empezamos. Cando están protestando de que fai frío na iglesia. Sabedes por qué? Eu teño casi 70 anos e estou como diogo. Por qué? Porque os alimentos se conservan no frío. Vale? para cantar. Vale, esperamos que vos guste.
gracias por vir, unha mañá fresca, pero bueno, un acto como este, pois, un acto emotivo, un acto serio, un acto pois bonito, como se decía dentro, donde xa interveu todo o mundo, donde xa se explicou claramente pois en que consiste o acto, pois da normalización lingüística, que promove a Irmandade Xurídica Galega, para que o galego se aplique de verdad como debe aplicarse, porque no rural sempre se fala o galego, entón non ten sentido que nos cemiterios ou as lápidas pois, que estén en castelán, o sea, é un contrasentido da nosa lingua. Bueno, eu sabía que o acto tiña que salir ben, porque a secretaria todo o que toca sale ben. É unha persona seria, profesional, implicada ao 100%, aunque é de Coruña, pero bueno, parece que naceu neste concello. Parece que naceu... Son de Malpica. De Malpica, bueno, é algo de profesional. Eu sabía que as cousas tiñan que salir ben. Bueno, e eso, bueno, pues, o día a todos os que nos acompañades e enriquecedes pues, este acto coa vosa presenza. Quero comezar dando as gracias ás autoridades presentes. Acompáñanos, como xa se nomeou antes, o señor delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, a señora subdelegada do Goberno en Lugo, Isabel Rodríguez. Bueno, temos que excusar ao diputado provincial e alcalde da Fonsagrada, Carlos López, que por razóns alleas non puido asistir que contaba vir e non puido asistir. Tamén nos acompaña o señor Manuel Requeijo, alcalde de Muras, a señora María Baliato, que é a Consellería de Santiago tamén da Irmandade Xurídica. Está a miña dereita, perdón. Como ben dixen, a mai da criatura, a secretaria Cristina Varela, secretaria interventora do Concello de Xermade. Tamén está por aí o señor Alfonso Blanco, presidente de Xermolos, ao cal tamén lle agradecemos a súa participación aquí, porque, bueno, é unha persona que sempre estivo coa cultura de toda a terra xa que leva moitos anos traballando a prol dela, pois moitas gracias por vir. Temos tamén Marisa Barreiro, presidenta do IESCHA, que estaba por aí, algún representante máis. O señor Xaquín Monteagudo, presidente da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística da Irmandade Xurídica Galega. Tamén nos acompaña o vicepresidente da Normalización Lingüística da Irmandade Xurídica. Concelleiros e concelleiras do Concello de Xermade, teniente de alcalde, resto de autoridades e persoeiros e persoeiras da cultura e todos os veciños e familia de los. Pois quero comenzar a miña intervención poñendo un especial énfase en que as entidades locales somos suxeitos fundamentales para que podan levarse a cabo as propostas acordadas aquel 23 de outubro de 2013. A iniciativa da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística, coñecidas baixo o lema En galego, agora e sempre. Cando tivemos coñecemento desta proposta a primeiros do outono no Concello de Xermade, tivemos claro que había que participar e celebrar este acto en algunha parroquia do noso municipio. E, lóxicamente, pois, ao coñecer a boa disposición do párroco de San Mamés de Momán, Luís Rodríguez Patiño, que tamén sempre está apoiando, colaborando en toda unha cultura, pois tamén lle quero agradecer porque el sempre, aunque a veces me reño, me exixe cousas, pero, bueno, é con boa fe para que todo saia ben e a cultura se potencie neste concello. É a súa labor tan importante que está facendo unha UNECE desde fai tantos anos que pon, pois eso, a Xermade no mundo da cultura e espalla o polo mundo adiante, da UNER Senior. Pois, participar eso na súa fregresía, pois, como alcalde non tuve en dúbida en que sí que aceptaba facelo aquí nesta parroquia. E, bueno, e tamén pensando na persona de fai moitos anos que eu sempre me falaban nesta parroquia, que en todas as parroquias hai un líder, e aquí, lóxicamente, esta homenaxe a implicación ao panadeiro Jesús Paz Paz. En un momento pensei en él, sempre cando a familia aceptara, porque é unha persona que se implicou nesta parroquia desde moitas iniciativas, como para mellorar a vida dos veciños e das veciñas, como foi promotor da Feira o Culmo, aquela feira que se facía fai anos aquí en Momán, no campo da feira. Creou a Sociedade Cultural Recreativa Novas Estrelas, xa daquela el era impulsor da cultura para tanto polo Concello como nos arredores e por todos os lados que iban a participar. Especial, no que se está a recordar a noso pai. Tamén darlle as gracias ao Concello, en especial a Cristina, Roberto e José por tanto agarimo e tanto apoio. Propuxéronos facer este homenaxe
e cambiar a lápida que estaba en castelán ao galego. Nós agradecidos desta proposta, pois o panadeiro toda a súa vida foi un galego falante e un defensor das culturas galegas. Que vou dicir do noso pai, que a maioría xa saben dos que están aquí? Non foi nativo en Momán, nin tiña raíces, nin tampouco a súa muller. Veuse a Momán a emprender o seu oficio de panadeiro. Chegou aquí, solo co posto, pero viña disposto a integrarse na parroquia, como así chegou a ser. Recordo que sempre quixo que o pobo medrara e tivera servizos. Non tiña estudios, nin cartos, nin tempo, pero sí unha vontade enorme. Foi presidente da Asociación de Veciños. Tamén foi un promotor de facer as aceras, alcantarillado, teléfono particular e outros moitos servizos. No ano 1986 foi fundador do grupo de gaitas e baile tradicional, Novas Estrelas, no cal implicou os nenos e a xuventude toda da parroquia. Facía excursións, bailes polas festas, as cales ele vivía con moita ilusión. Tamén promoveu festivais folclóricos que se celebraban anualmente en Xermade e unha feira de artesanía en Mamán que lle chamou o Feiroculmo, que se celebraba o 19 de agosto. Hai que dicir que coa súa vontade sempre atopou xente que lle axudara nas organizacións. Por todo isto e moitas máis cousas pola que sempre loitou, alá onde estea sentirás orgulloso e agradecido de que hoxe se lle recorde. Moitas gracias a todos.